A Corporación do Concello do Carballiño aprobou recentemente por unanimidade conceder o nomeamento de Xosé Luís Reza Cabano, proposta iniciada polo Orfeón do Carballiño. Por este motivo, tanto o Concello como a propia coral decidiron realizar un acto de homenaxe. Don Xosé Luís Reza Cabano comezou dende moi cativo no mundo da música. Logo de formarse, comezou a súa actividade profesional como mestre de música, profesión que compaxinou coa tarefa de director de varias corais de Galicia. Tamén tivo moita relevancia a súa labor como compositor, tanto pola súa extensión como pola súa calidade. Recentemente foi editado un libro que recolle as pezas de música compostas polo homenaxeado e que foi moi ben acollido no mundo da música galega. Falar do José Luís Reza Cabano é falar dun gran director e dun gran compositor. Aquí en Carballiño dirixiu o Coral do Casino e despois o Orfeón do Carballiño. Eso estuvo durante 30 anos, estuvo dedicado a esta actividade. Aparte de eso, estaba dada clases no instituto daqui de Carballiño e tamén estuvo no conservatorio, estuvo director do conservatorio. En toda esta época, ele estuvo compoñendo cantidad de cancións. Están recollidas, precisamente, todas esas obras que fixo el, están recollidas nun libro que se editou recientemente. Pódese adquirir, pódese tal. É un home, eu considero que é un home moi importante en cuanto a música, en cuanto como director, e aparte de director, como compositor. E hasta poeta. Está considerado como un dos poetas importantes de Galicia. O sea, que a trayectoria del é moi importante e creo que este homenaje é merecido. O acto no que o Orfeón do Carballiño recitou varias pezas na súa honra rematou co descubrimento dunha placa que dá o seu nome ao Salón de Actos da Casa da Cultura do Carballiño. O homenaxeado estivo acompañado pola súa familia, nun acto que para eles foi moi emotivo.